Muy bien, bienvenido. José Miguel nos hablará de unos papeles inéditos sobre la fundación de la Biblioteca Popular Circulante de Castropol. Hola. Indiscutible. Había agua por aquí antes, ¿no? Sí. Dicía que é indiscutible el papel protagonista de Vicente Loriente Cancio nel nacemento da Biblioteca Popular Circulante de Castripol, a BPC, como se referían a ela os seus promotores. Esta institución foi pioneira e orixinal polo entorno rural onde xurdiu e polas moitas iniciativas que amañou mentre estuvo en funcionamento, hasta 1936, cando as autoridades franquistas se incautaron dos seus fondos. Aunque Loriente traballou sin descanso para a BPC e escribiu moito nas súas publicacións, sempre lo fexo dun xeito anónimo, escapando de cualquera protagonismo. Así todo, sempre foi conocido o seu papel na fundación da entidade. Artículos e libros sobre a historia da BPC coinciden nese reconocemento. Si que así faltábanos conocer en detalle como empezou el proyecto e que papel tuvo cada quen nel seu nacemento. Hai un relato inédito desos empezos escrito polo propio Loriente. Nel archivo que guardaba a súa familia con documentación desa entidade e que na actualidade está depositado na Biblioteca Actual de Castropol, hai 25 cuartillas manuscritas, parte delas borradores, onde conta como discurrira e condo fundar unha biblioteca e como nos últimos meses de 1921 foi dándolle xeito a idea cola axuda de outros amigos hasta fer realidade el proyecto. Por unha referencia en el texto sabemos que está escrito en 1952. Evidentemente, el relato ofrece a súa visión personal, pero posto en contexto con outros datos documentales e sabendo que recolleu tamén recordos de outros colaboradores, dá moita información valiosa para completar e matizar el que xa se conocía. Que se sabía hasta agora da fundación da BPC? En realidad, a secuencia dos feitos podese seguir na prensa local daquel tempo, nel decenario Castropol. A publicación en outubro del 21 dun manifesto firmado por un peteiro de xente nova dali, a constitución dunha comisión organizadora coa incorporación de xente de máis edad e con influencia política, a organización da suscripción pública para xuntar fondos, a legalización dos estatutos coa formación dun patronato e comisións de traballo e, al cabo, en marzo de 1922, a apertura del local al público. Todo eso conocémolo polas hemerotecas. Pero máis aló destos feitos históricos, interesa a información complementaria que dan estas cuartillas inéditas en conto ás aspiracións, ás dudas, ás dificultades, ás sensacións dos protagonistas, porque se trata dun relato de vivencias personales, chen de anécdotas e moi revelador del espírito de la época naquela vila occidental asturiana. Nas actas del Congreso ofrezo a edición completa del texto, ademais dunha versión máis larga e detallada desto que lle estou contando hoy dun xeito resumido e con máis documentación inédita del seu archivo. Para poñer el contexto familiar, pero tamén político, de Loriente, hai que recordar que era fillo dun home de negocios, Vicente Loriente Acevedo, que fixera fortuna en Cuba e que de volta en Castripol financiara e encabezara el Partido Independiente, conocido popularmente como Partido Novo, para luitar en el occidente de Asturias contra el caciquismo del Partido Conservador. Cuando Melquiades Álvarez fundou en el 1912 el Partido Reformista, el Partido Novo integrouse en él. Pois en 1914, aos 14 anos, Vicente Loriente, el fillo, el noso protagonista, foi para Cuba a xuntarse coa familia que marchara para lo primeiro. Aos 15 empezou a estudiar nel St. Andrews College de Toronto, el equivalente al bachillerato. Según conta en el primeiro capítulo del manuscrito, titulado Prehistoria de la Biblioteca, foi nel segundo dos 3 cursos que tuvo en Canadá cando discurriu a idea dunha sociedade cultural en Castripol que incluía unha sección de biblioteca pública.
Para el foi un revulsivo ler un artículo de Fernando Vela na revista Asturias de La Habana, onde falaba das bibliotecas que se estaban fundando daquela en Asturias por xente que tuvera na residencia de estudiantes de Madrid, e hasta lle daba rabias pensar que daquén la iba a fundar en Castripol antes de que el puidera volver. Os 3 cursos en Toronto non lle sentaron ben a súa salud e pasou todo en 1919 en La Habana sanando dunha afección pulmonar. El 12 de decembre, nunha carta al seu profesor de primeiras letras, Ramón García González, vese esa obsesión juvenil pola idea de biblioteca que explica en el relato de 1912. Reparad en el que diz: mi ilusión es ocuparme ahí de fomentar todo lo que signifique algún progreso real para nuestra comarca. Verbigracia, asociaciones agrícolas, bibliotecas públicas, orfeones, mil y mil cosas que saldrían o haría salir adelante. Y créame que si algo me impulsa a leer, ver, estudiar y ser algo, es la idea de serle útil y hacer algo por nuestro pueblo. Así como suena, Castropol es mi pesadilla. Y esta chifladura por terruño, por llamarla de alguna manera, me parece mucho menos despreciable que otras chifladuras hoy de moda por aquí y por algo. Tamén recorda Loriente el papel del grupo de rapaces un pouco máis grandes que él que se xuntaran alrededor del periódico Juventud en 1916 con escritores como José Díaz Fernández ou Pedro G. Arias. Representaron a primeira democratización da cultura por usar as palabras del Oriente e valieran para mañar entre a mocedade da vila un caldo de cultivo al xeito para a literatura que facilitou os primeiros pasos da BPC. En agosto de 1920, Loriente volveu a España e despois dun tempo entre Ribadeo, onde era a súa madre, e a casa familiar en Castripol, tuvo que marchar a Madrid a seguir a súa recuperación médica. Nel segundo capítulo del manuscrito, titulado Fundación, conta Loriente que en setembro de 1921, xa en Castripol, falou da idea da biblioteca col seu amigo Román Penzol, que estudiara a carreira de Dereito e que naquel brao opositou a notarías. Así todo, aprazaronla para tentar de amañar unha asociación de caridade ante un caso desgraciado que pasara na vila. Pedironlle opinión a Ramón García González, el que vos comentei antes, el que fora el seu maestro, pero a este non lle convenceu a idea, entón aquel xarrao de agua fría desanimoulos e deixaron esa idea para volver á primeira idea inicial da biblioteca, pero decidiron que xa non iban falar con xente bella, que só iban falar con xente nova. El cómplice que buscaron foi Franco Fernández Bior Prieto, que como Román fixera Dereito e estaba preparando oposicións. Para seguir dándolle xeito a idea, non contaba máis que con un folleto sobre bibliotecas populares da residencia de estudiantes, os reglamentos que puideron atopar, como el del Ateneo Obreiro de Xixón ou el das bibliotecas populares ambulantes, creadas aquel mesmo brao en Piedrahíta e Barco de Ávila, valieron para redactar el da BPC meses despois, pero a forma da biblioteca e os estatutos propiamente ditos foron, según explica Loriente, en sus líneas generales, obra exclusiva de Román y de Franco. Entre mentes falaron con Agustín García, estudiante de Magisterio por Libre. Tuvo problemas al ser discípulo del cura, del párroco de Castripol, que non lle pintaba amiga ben que colaborara naquela biblioteca. Miguel García Soubelet, estudiante de Dereito, aunque daquela estaba encamado por enfermedad, foi outro elemento fundamental e el seu cuarto fexo de cuartel xeneral para todas as conversacións dos mozos. Tamén falaron con José Manuel Piñeirúa, estudiante de Medicina, que era da zona rural, circunstancia que podía valir para estender fora da vila a BPC. Chamaron ademais a un mozo que tuvera el grupo de juventud, aquel que comentei, Laureano Acebo, e a Ramón Canel, que acabara el ano anterior os estudios de Medicina. E chamadeiro que pensaran en buscar de algún marineiro ou de algunha muller para figurar entre os fundadores, pero a idea non prosperou, explica Loriente sin dar máis detalles. Todos os mozos que acabo de citar foron os que firmaron el manifesto fundacional que iba a presentar en sociedade a idea da biblioteca. Redactalo levoulles moito traballo. Empezaron a escribilo Loriente e Román e despois dunha mañá infructuosa chamaron a Laureano Acebo. A narración de como este empezou a propoñer frases rimbombantes e el apuro que tuveran que pasar para amañar de recortar os seus excesos retóricos é unha das partes máis chocantes da historia.
El terceiro e último capítulo del relato recolle que pasou despois da publicación del manifesto. Primeiro foron ver aos 3 homes cos que contaban para cargos directivos del futuro patronato, todos elos figuras del Partido Reformista local. Explica o Oriente que a BPC quería quedar fora da política, pero daquel xeito aseguraban a protección oficial del Concello en maos deste partido e tamén era ben ter el paraguas del reformismo porque a biblioteca quería ser el empezo dunha acción máis amplia que incluía promover a creación de sindicatos e cooperativas agrícolas. Tampouco non hai que esquecer que algúns dos firmantes eran del partido ou simpatizaban por tradición familiar con él, como el propio Loriente. A chegar estas 3 figuras del reformismo daba credibilidad e prestixio. A presidencia ofreceronlle a Máximo Cancio, daquela tenente de alcalde e líder del partido en Castripol, a vicepresidencia a Victoriano García de Paredes, abogado que fora diputado provincial, e para secretario e tesoureiro contaron col xa mencionado Ramón García, concellal, que el ano anterior publicara en volume el seu poema en galego-asturiano Amarguras dun viaxe, dedicado precisamente al seu exalumno del Oriente, de resultas da carta que comentei al principio. As descripcións destes 3 homes, da súa formación e dos seus gustos literarios son dos mellores pasaxes del relato. Estas son algunhas mostras del manuscrito. El caso é que a xeira que levaran coa redacción del manifesto botoulos para atrás dunha primeira idea de fer unha reunión de forzas vivas convocada polo alcalde para explicar el proyecto aos veciños e aclarar dudas. Non se vían con capacidade oratoria que los mozos para manexar un xuntoiro que podía volverse caótico e hasta contraproducente. Como o Oriente e Román tiñan que marchar a Xina. De Castripol non quixeron perder tempo e puxéronse a recoller cuartos. Abriron a suscripción, foron casa por casa a xuntar dinheiro para comprar libros e mañaria local, recaudaron 840 pesetas, un bon resultado, pero engañoso, explica el Oriente, porque houbera 4 contribucións de 100 pesetas, unha delas del Concello, e contribuirán a máis el 10% dos veciños. José Moldes, el máis rico da vila, americano, fora un dos das 100 pesetas e dixerelles que aquelo era na máis para empezar. El caso é que morreu aos poucos días. Nesta parte del relato hai algunhas anécdotas ben chocantes con comentarios sobre literatura dos que poñían os cuartos. Compraréis La Regenta, ¿no? Es el mejor libro que se escribió en castellano después del Quijote, dixeralles Moldes. No comprarán ningún libro de Azorín, ¿verdad? No lo compren, está loco, dixeralles un xuez. En cuanto a parte legal e burocrática, constituíronse como comisión organizadora os firmantes del manifesto e os 3 señores. Máximo Cancio, que foi quen rexistrou os estatutos el 3 de novembre, nel goberno civil, aconsellaralles que ameceran el nome de circulante para poder optar a subvencións. Este adxetivo a moitos dos fundadores nunca lles gustou, al Oriente entre elos, pero despois aceptan nese relato que acabaron querendolle ben. Por un lapsus, na versión que mandei as actas, confundínme e puxen popular nel sitio de circulante, pero é un error meu, evidentemente, como a comprobar cando podan ler el relato del Oriente. Aprobados os estatutos foi entonces cando se amañaron 3 comisións encargadas de local, da selección e adquisición de libros e da propaganda cultural. Nelas escolleron tanto a novos como a vellos, pero explica el Oriente que en realidad só funcionou UA e os demais foi puramente nominal, nada que non sepamos de outras asociacións e de outras historias. El Oriente interrompe a narración dos feitos nos días últimos de novembre de 1921, explicando que el tuvera que ir fer el servicio militar, Román fórase pa Trabada a tomar posesión da súa notaría, Piñeirúa marchara pa Madrid e Franco estaba dedicado a feitos a oposicións, polo que todo el peso dos preparativos para abrir cayera en Miguel e Agustín cola axuda de outro rapaz que non estaba entre os firmantes del manifesto, Luis Campón, porque os outros mozos fundadores, e cito textualmente, nunca en realidad se ocuparon de nada, e afirma que el labor dos señores nunca pasou de consultivo. Que el Oriente tuvera fora non quita para que non houbera un contacto seguido coa marcha da BPC. Nel seu archivo hai correspondencia moi interesante de Miguel e de Agustín nos meses despois de abrir. Nas cartas queda clara a incomodidade e animadversión dos sectores conservadores coa BPC, col párroco asustando as feligresas para que non foran, incluso con campañas en contra de algún sector del reformismo local xa dende os primeiros momentos. El final abrupto das cuartillas del Oriente fai pensar se quizás houbo unha continuación. Si, acabo xa. Son el empezo dunha historia completa da BPC. Hai un dato inédito que proba esa intención, que a lo menos tíala.
Nunha carta de 1960, unha estudiosa inglesa que conocera en Santiago de Compostela, Jean Finlay, coméntalle con humor que Agustín e outros amigos tían medo de que morrera primeiro de acabar a historia. E chámala así. Se escribiu máis desa historia nun tanel archivo que conservaba el seu fillo Vicente, que onde estaban as cuartillas. Así todo, resulta raro que guardara os borradores del empezo e non os da continuación. Seña como seña, el relato da fundación da BPC en boca de quen discurriu a idea e xuntou xente e voluntades para fer a realidade é emocionante para cualquera que seguira a historia desta entidade. Avezaos como estamos a reconstruíla a base de hemerotecas e documentos fríos publicados naquel tempo, poder disfrutar destas acordanzas en primeira persona, por moi curtias que nos resulten, é unha gozada. Estas cuartillas inéditas son unha alga máis das que, sin duda, quedan por dar a conocer para completar a historia apasionante da Biblioteca Popular Circulante de Castripol. Gracias.